A tempada de libre marisqueo está a punto de comezar na Ría de Arousa. Dende a Asociación Rañeiros da Ría de Arousa xa teñen listos os seus bancos de libre marisqueo, Cabío, Boído e os bancos do Ulla. Para coñecer a situación e comezar a traballar, os mariñeiros están pendentes dos estudos do CIMA. Por elo reuniránse coa Consellería de Pesca. Para saber como están os muestreos dos lombos de Boído e Cabío que fixo o CIMA, saber se a campaña de libre marisqueo a outras zonas vai abrir o día 1 ou que previsións hai, o tema do relojito, cal é a situación a día de hoxe despois dos estudios que se fixeran para poder extraer todo o relojito, para máis ou menos tomar a decisión de que topes vamos a poñer nos diferentes bancos. No caso do reloxo, as diferentes confrarías fixeron un estudo que determina que non ten efectos negativos para a saúde. No cal se fixera un estudio en crustáceos, despois fixeras un estudio en un simulador do corpo humano máis en mamíferos, o cal pois está demostrado que o relojito non é dañino, o plomo que ten o relojito é bioasimilable e non é dañino para o sistema do corpo humano, logo. A novidade chega esta tempada cunha aplicación que controlará o traballo dos barcos. Basicamente para ter unha trazabilidade do aquel. Saberemos o marisco que sale, a onde van vender, que precios hai, incluso este ano como novedade podemos ter acceso si os barcos están despachados para ese banco ou non, que vamos a ter acceso á alternancia dos barcos. Se o barco non está despachado para os lombos, por exemplo, non cambiou a zona antes das 10 da mañán, pois poderáselle quitar o marisco no control, se non cambiou o despacho. Ata que non coñezan os datos da Consellería, dende a asociación non poden facer unha previsión de como será a campaña. Agardan que sexa mellor que o ano pasado, que se veu condicionada nos últimos meses pola crise sanitaria. Está previsto que a tempada comece en outubro e remate en marzo.